information through it. Bueno, seguimos entonces con Horacio, perdón por la interrupción do tema do directo. Bueno, falábamos antes do tramo que fixemos por Marqués de Vizoja, todo. Eu teño un tramo preferido en Arbo, que é o de Vilar de Cabeiras, que fixemos no 2004 para un lado, 2005 para outro. Ese é enviable, non mo deixan volver a facer, de acordo? Considerano moi peligroso. A min é espectacular, dígoche. Eu conozo moitos tramos e para min é o top 3. Tu tes algún tramo especial en Arbo que che guste, que lle teñas cariño, non sei, algunha zona? Bueno, a verdade é que en Arbo hai varios tramos que son moi atractivos e que obligan aos pilotos a desplegar toda a súa habilidade e, por tanto, cando os pilotos se ven en ese nivel de exigencia, que disfrute o aficionado, ¿no? Que lle gusta ver precisamente comprobar o nivel de exigencia que ten que desplegar o piloto en esas curvas ou en esos bueno, non sei como se dice, trazadas, nesas horquillas, no trazado que teñen que facer, etcétera, etcétera, ¿no? Hai esa estrada de Vilar, hai o tramo que tamén ten percorrido en algún ano que baixa hacia a Rocha, hacia o Enxeño. Bueno, o tramo que vai hacia Paravedra tamén ten un nivel de exigencia bastante alto. Bueno, eu penso que en ese aspecto, de feito, son tramos que os propios pilotos, incluso a nivel individual, pois lles gusta non só participar nos rallies, sino a veces para os seus entrenamientos, non? En algunha ocasión. De feito, na escudería Surco, ahora no YouTube, un dos vídeos que temos máis famosos é un salto que hai en Arbo, cando arrancamos de Pintelos, a carretera que vai a Pintelos, e acabamos xusto no centro de Arbo. Moitas gracias por apoiarnos sempre, moitas gracias por estar aí ao noso lado, e queríamos eso, que pegues a pegatina do Concello de Arbo no mural da escudería Surco conmemorativa de 20 anos e que sigamos moitos anos colaborando, que sigades contentos con nós. De verdade, Horacio, gracias por todo, personalmente a ti, e por ser unha persona tan accesible con nós e termos tanto cariño, de verdade, moitas gracias. Bueno, quero aproveitar, pues, evidentemente, para felicitarnos, non é pouco 20 anos, eso é a prova do nivel de compromiso, da pasión que vexo, que percibo en todos e cada un dos membros da escudería Surco, en todos os colaboradores, en todos os concellos, pero evidentemente podo falar da colaboración a nivel de aficionados de Arbo, dos propios pilotos que ali temos e que medraron paralelamente co rally, non? É o que lles dá a oportunidade de medrar en este mundo tan exigente, non? Un dos deportes exigentes en todos os ámbitos, económicamente, pero tamén que exige un nivel de adestramento, de entrenamentos moi potente. É un placer colaborar na medida das posibilidades, pois Arbo vai estar sempre aí pondo todos os medios para que cada ano o rally pois se achegue a Arbo, non? E que permita disfrutar a todos os aficionados, a todos os pilotos, en definitiva, pois a todos vos, non? Que formades esta magnífica escudería. Moitas gracias por as túas palabras, de verdade, Horacio. Aí tes a pegatina, por favor, podes elegir sitio. Perfecto, pois queda o Concello de Arbo como terceiro concello do Rally Sur do Condado. Moitas gracias, Horacio, pola tua asistencia. Gracias. Un placer. Bueno, seguimos. Neste momento, o que vamos a traer a día de hoxe van ser a unha persona. Roberto, vente para cá, anda, por favor. Xa conocido, gracias, Horacio. Que nos ves a contar un par de cousas. A ver, por exemplo, tes unha camiseta, de que tes unha camiseta? O amigo Ezequiel Salgueiro, pode ser? Unha camiseta de Ezequiel Salgueiro que pedimos desculpas de que a semana pasada pois nos escaceu ensinala. Entonces ofreceré de que ten esta maravillosa camiseta de merchandising que se pode poñerse en contacto con ela, adquirirla.
Os nosos amigos de Calcos Competición, José e Eva, tamén nos deixaron unhas mascarillas reutilizables, vale, homologadas, e as súas pegatinas de Calcos, vale, que tamén, poñéndose en contacto con eles vía Facebook, vía telefónicamente, e botamos unha manciña a calquera deles, pois a seguir nesta gran paixón. Mira, como consigo estas cousas? Pois Teño mira, que facer comentarios? Que teño que facer? pois como ben comentache antes, nos na escudería, facendo comentarios, facendo suxerencias, que tamén son importantes, pois entre nós sortearemos todos estes produtos, o mellor comentario, o máis agradable, o que se escolla por votación, o mellor deles. Moi ben. Todos regalos. Vale, perfecto. Pois vamos cunha novedad, paréceche? Vamos presentar en riguroso directo e en exclusiva o que a nós na escudería máis nos emotiva. E vai nos facer un dos nosos compañeros da escudería, Sergi Rodríguez Estevez, que neste caso, pois, gracias a él, conseguiuse facer esta maravilla da imaxe. Sergi, por favor. Sergi. Moi boas tardes, Sergi, benvido. Que tal? Todo ben? Vamos andando. Estás preparado para enseñar a placa deste ano? Ensinamos. Cando que irades. Adelante. Nos dades unha man. En riguroso directo presentamos en exclusiva a placa da 17ª edición do Rally Sur do Condado. Queremos darle as gracias a Gumerjo por a súa colaboración todos estes anos que sempre leva con nós. De menos a máis. De menos a máis, De é menos verdad, a máis, é verdad. E nada, ojalá que quede contento con o noso traballo, coa publicidade e siga con nós, Sergi. Algo que nos contes da placa. Contanos algo, veña. Que este ano o Gumerjo, aparte da placa, pois, era tamén todos os coches da caravana. E nada máis. Que contaros? Que Bueno. Que son como da familia. Exactamente. Máis Son- que da familia. Efectivamente. Que dá gusto tratar con ela. Sempre que lle pides un favor, sempre están aí. Están aí. Nese aspecto A é... verdade que sí. E ademais comentar que tamén foi colaborador noso no Rally Mix, primeiro Rally Mix de Porriño, tamén nos axudou moito, co cal estamos pois eternamente agradecidos, que decir. Pois sí, moitas gracias. Bueno, sen máis preámbulos, ímonos despedir, pero xa podemos decir que ven o sábado que ven. Que che parece, Roberto? Decímolo ou non? Pois podemos decir algo, sí. Podemos Sí. ir facendo boca, a ver se a xente se anima un peliño. Bueno, traeremos a alguén do outro concello. Vai ser o concello de Pontareas, vale? Ele é Miguel Bouzó e virá a axudarnos a presentar outro concello. Outro concello. Tendremos outro compañeiro da escudería, Miguel Nogueiras, que ao igual que hoxe vea, pois nos explicará un pouquiño en que consiste o seu posto, que fai, e, bueno, os desenrolos e un pouquiño algunhas anécdotas e algunhas cousiñas dende dentro da escudería. Teremos outra persona que leva moitos anos traballando en tema de emisoras, que é Monse Fernández, Argüelles, leva, pues, non sei, eu recordo de sempre. eu recordo de sempre, vamos. Eu creo que sí. Ela falla o seu chollo e, bueno, vai nos vir explicar cal en que consiste o seu traballo, como organiza os equipos, e seguro que aprendemos moito delas. E piloto? E como non, pois piloto vamos ter a outro grande da zona, outro que, bueno, que tira moito, ¿no? Igual que os que le hemos levado. A semana que ven tendremos con nos Abel Pampillón contándonos anécdotas, experiencias, o cal, insisto, lle podedes facer preguntas vía Facebook, vía a nosa canle de YouTube e contamos con todos vos O sábado que ven? Sábado que ven, a mesma hora, esperemos sin interrupcións, lamentamos os cortes, son cousas do directo, e agradecer todos a vosa compañía. Moitas gracias e hasta o sábado.
Vale, vamos.